O condutor de 27 anos de idade circulaba pola rotonda cando probablemente sufriu unha indisposición. Daquela o coche, sen control, descendeu a gran velocidade polo acceso ao porto do Portiño, levando por diante dous pivotes que delimitan as instalacións portuarias. Aconteceu poucos minutos antes das 9 da mañá. Pero o coche non quedou aí, xa coas rodas completamente reventadas bateu contra dúas das embarcacións que estaban varadas na marxe esquerda. Continuou costa abaixo esnafrándose novamente contra outra lancha da marxe dereita ata dar cun sinal que foi o que o freou e evitou que se precipitase ao mar. Con todo, o home que deu negativo en alcohol e drogas sufriu feridas graves e foi trasladado ao Choac. El chaval lo llevaron a la ambulancia y nada más, pero no se sabe lo que le pasó aún al chaval. Claro, si fue un desmayo, si fue velocidad, no se sabe nada. Un suceso que causou unha grande expectación entre os propietarios das casetas e embarcacións do Portiño e que puido ter deixado máis feridos. Pudo caer ao mar como nada, si no pegar ahí. No, solamente las lanchas de aquí y una de allá abajo, aquellas dos. Una la de Shizu y la de allí nada más. Agora investigan as causas deste aparatoso sinistro.